De repente sorprendido e rodeado polos ladróns que tentan levarlle a carga. Para iso, meteron unha furgoneta para cortarlle o paso. O home non o dubidou e sen pensalo, envista o camión contra ese vehículo. Con todo, non conseguiu evitar que os ladróns se fixeran con parte da carga que, como vemos nestas imaxes, van metendo no maleteiro. O sector denuncia que cada vez hai máis inseguridade neste tipo de áreas de servizo. E imos coas boas novas, porque a partir de xa vai a ser delito isto. Pedirlle a inteligencia artificial que manipule fotos, como por exemplo quitar a roupa dunha persoa sen o seu permiso. Isto estaba sendo escandaloso nas últimas semanas, sobre todo enchíanse as redes sociais de imaxes de mulleres que sen o seu permiso aparecían espidas. Pois ben, a partir de agora xa non se vai a poder facer isto, nin tampouco xerar ou clonar a nosa voz sen o noso consentimento expreso, porque estará penado por lei. E rematamos cunha imaxe ben curiosa. Eu non sei se algunha vez virades o ceo desta cor, un rosa fucsia intenso. Algúns pensaron que eran auroras boreais, outro que era inteligencia artificial, pero non é ciencia ficción, é real. Aconteceu en Birmingham, en Inglaterra, durante unha nevarada, pero o curioso é que a cor non viña do ceo, senón do chan. A fonte atopámola no estadio de fútbol da cidade. Ali empregan unha serie de mecanismos que teñen esta luz para facer medrar o céspedes. O curioso é que normalmente non se nota, pero debido ás condicións atmosféricas de baixa visibilidade e nubes, pois fixeron que se espallara esta cor intensa por todo o ceo da cidade. Unha imaxe, sen dúbida, digna de ver. Unha imaxe ben fermosa, dende logo que si, martes e 13, aí o vedes. Pero hai lóstregos. Hai lóstregos aquí, pasa de todo neste plato da Hora Galega últimamente. Ben a treboada cargada. Que o martes e 13 é un día ben prezado por min, porque eu nacín un martes e 13. A mí non me parece que dé mala sorte, pero é verdade que pouco de supersticións, grazas. Non estás de aniversario, non? Non, xe non. É un martes e 13, pero non este. Claro, eu nacín un martes e 13. Da vida. De algún ano. Non, bueno, o caso é que a verdade é que a xente é un pouco supersticiosa. Vendi a polémica, mira, en martes non mates, porque está martes e 13, non cases, non embarques e o porquiño non mates. Ahora, nesta ruleta da mala sorte, saeunos que non maten o porquiño, estamos en tempo de matanzas. Que facemos? Pois non pasa nada, eu non coñecía esta parte, porque sí, non cases, non embarques, pero o porquiño non mates non o coñecía. Pero xa vos digo eu que en Lalín non son absolutamente nada supersticiosos. Estades vendo aí o que pasaba hoxe mesmo, José matando na casa do seu veciño de Simón, foi botaron a man, boa falta facía porque mataron, atención, 6 porcos. E que di José? Que o que non importa non é o día, o que importa é facer as cousas ben, e gústame. Que teño todo... Que é martes e 13, nin te cases nin te embarques, nin o porquiño mates. Que vos falta a vos eso desas historias que di por aí? Pois non faremos nada, ¿vale? A superstición non influye nada, o que hai que facelo ben e na máis. Moi ben. Sí que aí xa nada, non mates, non pasa nada. Eu estaba aquí xa, agarrada para darlle. A ver, que ven aí. Ai, mi madriña que me xa... Eu prefiro a zorza que a ruleta, cachucha. É verdad, un chourizo, veña para diante. Ai, en martes tampouco case, Rocío. Ai, meu Deus. É verdade que pode dar mala sorte, non sei eu. Eu coñezo unha parella que casou o 13 de setembro do 2022. E era martes? Era martes, martes e 13, setembro do 2022. Stephanie e Jonai, moi boas tardes. Buenas tardes, ¿qué tal? Bueno, chicos, eu creo que se vos vexo aí é porque o matrimonio foi adiante, non? Sí, fue todo para mejor. Stephanie e Jonai, nos, a verdade é que acórdome que xa fixeramos aquí na Hora Galega o seguimento da vosa boda, que era maravilloso, espectacular, e dicíamos, mi madriña, que atrevidos, casar un martes e 13, damos fe que aquí a mala sorte non funcionou, todo o contrario, boa sorte, non? Es pura superstición. Sí, no. A ver, en parte decidimos nosotros si funciona o no, y a nosotros nos ha ido muy bien. No, pois entón, pa diante que encase martes e 13, porque é verdade que cada un decide un pouco a sorte que lle ven, non? Pero para vos foi un día especial e supoño que moita xente vos estaría dicindo mi madriña, non casedes ese día, porque xa é raro casar un martes e por riba un martes e 13. Pues sí, todo el mundo nos decía, pero ¿cómo ustedes están locos? ¿Cómo se van a atrever? Pero hay que echar para adelante. Hai que botar para diante, Stephanie e Jonai, vexo que animaríades a calquera persoa que se atreva co martes e 13, non?
Sí, claro que sí. La cosa es hacerlo funcionar entre ambos. Entonces, si eso va bien, de ahí en adelante todo va a salir perfecto. Bueno, xa non é un matrimonio recente, estamos falando do 2022, xa levades máis de 3 anos casados, así que parabéns, que o amor dure moitísimo, que o casamento tamén se vos queredes, pa diante. Alegramos moitísimo de volver a falar con vosco, grazas por atendernos hoxe e moita sorte, home, nese matrimonio que a mala sorte non puido co amor. Tan felices, xa se lles ve. Un bico, rapaces. Gracias. Gracias Un a ustedes bicazo. por acordarse. Claro que sí, parabéns, Home. Mili, a continuar co matrimonio. E queda non embarques, oíches, a ver, dalle a volta porque ten que salir non embarques. Non embarques, estaba facendo as Oxe, a contas. cousa de navegar, sei que non trae boa sorte. Non sei eu se alguén subiría hoxe a un barco, a unha embarcación. Hoxe na Hora Galega tumbamos isto da superstición, xa fixemos a matanza, xa vimos o matrimonio. Fátima Pego, só podía ser ti, que maravillosa. A ti dinche non embarques, o primeiro que faz é meterte nun barco. Ai, Así me meu gusta, Deus. muller. Aquí estamos, compañeiros, rachando coa superstición. Aquí estamos montados neste pirata de Navia. Aí deixamos o fondo Vigo. Estamos no medio e medio da ría de Vigo, rumbo a Moaña, precisamente porque neste día de hoxe hai quen pode escoller non facer esta viaxe, non embarcar, e así, en principio, non tería problemas de mala sorte, pero hai a quen non lle queda máis remedio que navegar, que embarcarse, por exemplo, os mariñeiros. Entón, nós quixemos un pouquiño escoitalos, ir a tanda deles. Fomos a xunto Javier Costa, o patrón maior de Cangas, para que nos contase como é o día de hoxe para eles. Non sei se para eles é un día máis, se é un día especial, se son supersticiosos, se non. Isto foi o que nos contou. Javier, martes e 13 dio dito que non hai que embarcar, pero ti xa embarcaches. Claro, eu embarco porque teño que embarcar. Un pouco dito de martes non te casas, non te embarques, é un pouco cando de primeiro enrolas un tripulante ou o primeiro día do ano que te vas a enrolar non sea un martes. Entonces por iso ven o refrán, o martes non te casas nin te embarques, non? Claro, porque se nos fiásemos deso, botaríades moitos días en terra, non? Correcto, entonces un pouco dito, o martes é un día normal, o se martes 13, para quen sea moi supersticiosos, sempre tes que andar un pouco de cuidado, non andar por debaixo dunha escaleira, ni dun puente. Iso che vou dicir, porque os mariñeiros son supersticiosos en xeral. Sí, bueno, que creo que unha gran maioría somos un pouquiño precavidos, en parte supersticiosos precavidos, porque sempre estás nun ámbito moi fiero, moi inestable, entonces todas as precaucións son poucas e sempre vou ter precaucións, non? Cales son esas precaucións no día de hoxe, por exemplo? Bueno, pois os non enrolar a nadie no día de hoxe, tamén é moi precavido tamén non levar ningún paraguas a bordo do barco. Sí? Sí, iso tamén é un dito dos vellos de antes das supersticións, non levar ningún paraguas a bordo do barco, nin embarcar o barco con ningún paraguas, non? Ese un pouquiño, eses así hai uns cuantos hándicaps aí, non? E algunha vez vos pasou algo malo así que ti recordes en tal día como hoxe? Bueno, a verdad, no. En principio, de momento, no, pero bueno, estamos sempre expostos a que un día nos poida pasar algo, pero mellor é sempre que non pase, non? E eu que hoxe sí que vou ter que embarcar, daríasme algún consello para min, que ademais son de terra adentro, sí, para ter esa precaución extra? Bueno, pois para, se querías embarcar nun martes, o mellor é levar unha boa resta de allos no bolsillo para que non entre ninguna brusa, non? Pois quedámonos cos conselliños, grazas. Vale, ok. Pois fíxenlle caso a medias a Javier, a verdade, porque paraugas a bordo non subín, pero a ristra de allos non me dou tempo a collela. A ver a xente que está hoxe aquí a bordo, vinde comigo, que imos ver por aquí, a ver se embarcaron, porque lles apetecía, porque non son supersticiosos ou porque non lles quedou máis remedio. Teño por aquí, bueno, está todo o mundo tranquilo. Hola, moi boas, rapazas, que tal, como estades, onde sodes vos? De Moaña. De Moaña, imos pa Moaña, e vos embarcastes porque non vos quedou máis remedio ou porque vos apetecía e non lle tedes medo a nada? De compras. Foches de compras, entón eso consideramos que supersticiosa non eres, non? Non. Por aquí, ti é supersticiosa? Non. O sea, non. Pero ti montas habitualmente, se xa martes e 13, tomaches algunha precaución, porque me dixeron que, por exemplo, non se pode traer paraguas. Ti trouxaches un paraguas. Ai, mi madre, trouxámolo paraguas, mirade para aquí, que decía o capitán, o patrón maior de Cangas, que dá malfario paraguas a bordo. Ti non te ter medo. A mí me da igual todo. A ti dame igual todo. Moitas grazas, rapazas, boa viaxe. Teño por aquí todo o mundo aí entretido. Moi boas, Tere. Voume sentar aquí contigo. Bueno, ti que? Ti viñaches aquí, embarcaches hoxe, por que embarcaches hoxe? Hoxe embarquei porque non me quedou outra. Non me digas, porque se fora por ti non querías.
No, eu sou mariñeira. Non me digas. Home, de moaña somos mariñeiros, todos. E dixéronme que sodes supersticiosos en xeral. Bueno, a maioría sí. Un pouquiño sí, A maioría sí. Como é iso do paraugas? Que non se debe subir con paraugas a bordo? Contaronme iso. Sí, pois eu sempre subo. Non me digas, é tes algún tipo de amuleto? Si chove fora, como non vamos? Tes algún tipo de amuleto para un día como hoxe? Non, ningún. Díxalo a sorte de... Ningún amuleto. A mí non me fai falta. Como se vive un martes e 13 no mar? Como a calquera outro día ou si que se toma algunha outra precaución? No, eu penso que como a calquera outro día. Sempre pensas nese número, pero eu creo que sí. Ou seja, non hai problema. Bueno, díxote aí que sigues falando. Veña, boa viaxe. Vémonos en Moaña, que vou para lá tamén. Vamos por aquí. Ui, que me quedei aquí atascada, cousas do directo. Vamos para lá, compañeiro. Hai xente que está aquí aproveitando para facer un traballo. Hola, moi boas. Moi brevemente, ti fixeches o viaxe de hoxe en martes 13 porque non quedou máis remedio ou porque... Remedio. Pero é supersticiosa. Non moito. Non, que a tío do martes e 13 que non ni te casas nin te embarques non te afectou. Non, suelo ser positiva. Penso que a ver as ailas, pero mellor non pensar moito. E amuleto tampouco, non? Tampouco. Bueno, boa viaxe, que sigas traballando ben. Bueno, pois que máis é que menos. Hoxe, a verdade, confesa que non son moi supersticiosos, xa vos digo. Eu tampouco, pero a ver as ailas, así que imos ir con xeitiño, co chan está mollado. Iso sí, imos disfrutar desta maravilla de vistas, compañeiros. 8:47 da tarde, estades vendo aí todas as miradas hoxe postas en Riazor, imaxe en directo. O Deportivo da Coruña gañou a Copa do Rei en 2 ocasións. Hoxe enfróntase o Atlético de Madrid en oitavos de final. Partido declarado de alto risco e atención, acabamos de saber que a policía identificou varios ultras do Depor que quedaron hoxe mesmo con afeccionados do Atleti para unha pelexa. Finalmente non se produciu, pero tivo que